O aumento do investimento en defensa abre un horizonte de oportunidades para a industria militar. En Galicia, Urovesa, que ten a súa sede en Valga, prepara un salto histórico. Duplicará a súa capacidade de produción e tamén o seu cadro de persoal. O Ministerio de Defensa garante novos encargos para manter o crecemento da empresa galega. Mónica. Pois sí, nestas instalacións de Urovesa, aquí en Valga, a ministra de Defensa, Margarita Robles, aproveitou para coñecer como vai o desenvolvemento do programa de fabricación dos BERT. Son vehículos que aproveitan a plataforma do xa coñecido Bantac, pero que incorporan moita tecnoloxía, moitas novidades técnicas que lles permiten, por exemplo, un recoñecemento do terreo moito máis profundo, silencioso, moito máis sigiloso e que ademais poden ser transportados en avión. No campo de probas de Urovesa en Valga, a ministra quixo comprobar as características de alta mobilidade táctica que ofrecen os Bantac. A célebre plataforma fabricada en Valga vai ser a base dos novos vehículos BERT, que ofrecen esas mesmas vantaxes, pero integrando tecnoloxía que lles confire novas capacidades en exploración e recoñecemento do terreo. Levan sistemas de obtención de información, cámaras moi especiais, sistemas de radio, estación meteorolóxica, antenas satelitais, un vehículo moi complexo. Con eses sistemas que nós non fabricamos, pero que temos unha industria en España que sí fabrica ese tipo de sistemas tan sofisticados e nós temos que integrar todo eso no vehículo, na plataforma. Hoxe, a empresa Urovesa e o Ministerio de Defensa perfilaron os detalles do contrato que se asinarán nas próximas semanas e que inclúe a entrega dos primeiros prototipos o ano que ven e 100 destes vehículos BERT nun prazo que remata en 2030. Quiero agradecer muy especialmente a Urovesa, a todos los trabajadores, el esfuerzo, la dedicación que ponen y el compromiso del Ministerio de Defensa de seguir invirtiendo en defensa para crear empleo y para Galicia, desde luego, esto es una industria importantísima. Urovesa prevé duplicar en 3 anos a súa capacidade industrial. E iso poría a empresa nunha situación xa como referente a nivel internacional e nacional dentro dos provedores do ámbito de seguridade e defensa. En 2029, esta empresa galega estará lista para fabricar 5.000 vehículos militares ao ano. En política nacional contámoslles que se hoxe houbese eleccións, Alberto Núñez Feijóo podería gobernar en solitario segundo unha enquisa que publica El Español. O líder do PP valeríalle conter a abstención de Vox, porque os populares obterían 146 deputados, o mesmo que suman todos os partidos do actual bloque de investidura. Os socialistas baixan de 121 a 105, Vox pasaría de 33 ata 56 escanos e Sumar retrocedería ata os 10. Podemos quedaría reducido á metade, de 4 pasaría a 2 segundo esta enquisa, e o Bloque Nacionalista Galego faríase con 2 escanos no Congreso, agora ten 1. Con enquisas como esta, o líder da oposición, Alberto Núñez Feijóo, está convencido de que Sánchez non convoca eleccións porque sabe que vai perdelas. Es un gobierno acorralado por la justicia y noqueado por el Parlamento. A este gobierno los jueces le paran los pies y sus socios le atan las manos. El gobierno no convoca elecciones simplemente porque sabe que las pierde. A Sánchez a publicación da enquisa do Español pillao en Colombia, nunha reunión dos Estados latinoamericanos e a Unión Europea. Ali están a falar, sobre todo, das operacións dos Estados Unidos no Caribe contra o que Trump define redes de narcotráfico. É unha ofensiva que critican países como o Brasil, Colombia ou España. Sen citar directamente a Donald Trump, si piden que se cumpra o dereito internacional. Nuestros continentes han sido históricamente defensores del multilateralismo, de la paz, del respeto al derecho internacional. Y creemos que todos los estados son iguales y deben resolver sus disputas por medios pacíficos. O exministro José Luis Ábalos e o seu asesor Koldo García xiran na súa estrategia xudicial e piden ser acusación contra Leire Díez, a coñecida como fontaneira do PSOE. Ambos denuncian que manobraba para prexudicalos e protexer a Pedro Sánchez. José Luis Ábalos e o seu antigo asesor Koldo García pasan ao ataque contra Leire Díez, a coñecida como a fontaneira do PSOE. Séntense enganados, acúsana de intentar controlar as súas estrategias de defensa en beneficio do partido. El Partido Socialista está moi tranquilo.
Segundo eles, Leire Díez estaría á fronte dunha presunta rede de inxerencias e filtracións do PSOE orientada a condicionar as súas defensas. Os seus letrados argumentan que podemos estar diante de delitos de obstrución á xustiza, tráfico de influencias e revelación de segredos. Ábalos e Coldo pídenlle formalmente ao xulgado de instrución número 9 de Madrid que lles deixe presentarse como acusación popular. E os ollos de toda Francia están agora mesmo postos na cadea de la Santé en París, onde está previsto que dun momento a outro saia de aí, desa prisión, o expresidente Nicolas Sarkozy. O Tribunal de Apelación de París concedeulle esta mañá a liberdade condicional e decretou un control xudicial que inclúe a prohibición de sair de Francia. Sarkozy leva en prisión 20 días. Foi condenado por corrupción, en concreto por financiar a campaña electoral que o levou ao Elíseo en 2007 con cartos do réxime libio de Muammar Gaddafi. Sarkozy foi o primeiro presidente na historia da República Francesa e da Unión Europea que entrou no cárcere. E os reis están na China na súa primeira visita de Estado a ese país. A axenda inclúe unha reunión co presidente Xi Jinping para reforzar as reunións e as relacións bilaterais entre os dous países, así como os encontros con empresarios. Prevén, ademais, facer varios actos culturais, unha axenda oficial que comeza mañá e que se vai prolongar ata o xoves. Estamos tamén en Bélxica porque ali medra a preocupación pola presenza de drons no espazo aéreo e non é para menos. Nas últimas horas obrigaron a parar de novo aeroportos e incluso unha central nuclear. María Calvo. A central nuclear do norte do país, a de Doel, ali avistáronse 3 drons. Para axudar a Bélxica con estas incursións, o Reino Unido xa enviou persoal e equipos de defensa en coordinación coa OTAN. Alemaña sospeita que detrás destos avistamentos está Rusia, que intenta que o goberno belga vete na Unión Europea o uso de activos conxelados de Moscova para axudar a Ucraína. A Bruxelas viaxa o secretario xeral dos socialistas galegos para pedir que Galicia poida acceder aos novos fondos europeos, os do tramo 2028-2034. José Ramón Gómez Besteiro reunirase coa responsable de Estrategia Industrial para explicarlle que o naval galego é clave na industria da seguridade española. A orientación deses fondos vai a condicionar moito tamén a presencia de inversións industriais no campo, por exemplo, da industria naval, non? Que para Galicia é extraordinariamente importante, que está vivindo un repunte, pero que efectivamente dentro desa financiación non queremos que quede apartada e que toda a industria de seguridade, as inversións que se van a facer, que non se canalicen solamente en Centro Europa. Hoxe a chuvia é escasa, pero os alcaldes da comarca de Valdeorras están moi pendentes do ceo. Temen que as chuvias que se prevén para os próximos días arrasten as cinzas dos incendios forestais e colapsen a subministración de auga. É un traballo contrarreloxo no que se esforza a Confederación Hidrográfica do Miño Sil. Onde primeiro o lume arrasou o terreo, agora a auga arrastra canta cinza quedou. Cada vez que chove de maneira fuerte ou brusca ou augas torrenciais, arrastra absolutamente todas as cinzas e todo eso vai ás nosas captacións e colapsan inmediatamente e nos vemos completamente indefensos. Os concellos máis afectados reclaman medidas urxentes. O Concello da Rúa está a sobrevivir por agora gracias ao esforzo absolutamente titánico que está a facer o fontanero municipal. Temos unha situación dramática que se está a ver máis ou menos amansada polo traballo que está a facer esta persoa e tamén porque unhas condicións meteorolóxicas que até o de agora non están sendo todas adversas, que todavía van ser. A Xunta propuxo unha reunión coa Confederación Hidrográfica Miño Sil que responsabiliza a Administración Autonómica da xestión do monte. A Confederación Hidrográfica non ten absolutamente ningún cometido no monte, que resulta que supón aproximadamente o 97% da superficie queimada. O Goberno Central defende que levan actuando nas zonas da súa competencia dende setembro. Os concellos afectados piden que se deixen de lado loitas partidistas e advirten que de non solucionarse terán serios problemas de abastecemento.
E atentos porque xa están en vigor as medidas de prevención contra a gripe aviaria. Xa saben que dende hoxe as galiñas non poden estar ao aire libre nas áreas consideradas de risco, que no caso de Galicia son 40 concellos. A medida do Ministerio busca evitar o contacto con aves silvestres xa que comeza a época de migración pola península. E queda prohibido tamén que as galiñas beban auga de depósitos ou fontes ao alcance desas aves migratorias. A boa noticia é que os expertos creen que a alerta vai baixar en 2 ou 3 semanas, así que a medida é provisional. Si es que va a ser un periodo corto. Se supone que vayan a ser 2, máximo 3 semanas. En el momento que un brote se declara en una granja, esa granja queda herméticamente cerrada. Vamos a decirlo así en términos, yo creo que entendibles para todo el mundo. Es decir, nada puede salir de allí. E tamén no sector da alimentación preocupa o futuro das peixerías. Na última década pecharon unhas 5.000 aquí en Galicia, en parte pola falta de remuda xeracional e en parte tamén polas trabas burocráticas que afrontan. Por iso se pide máis apoio para continuar cos negocios tradicionais que xeran moitos postos de traballo. Cada vez que se xubila unha peixeira, o negocio xa non volve levantar a reixa. Na última década pecharon 5.000. Tes moito esforzo detrás, porque non é só vender aquí, hai que ir a Porto, hai que madrugar ás 3 da mañá. Non hai relevo, a pesar de que son negocios rendibles que xeran postos de traballo. E isto non o poñen un pouco doado para que eles accedan, para que alquilen os puestos. Tampouco axuda a actual escaseza de peixe e a suba de prezos. Cada día moito máis duro, porque claro, tes que cumplir ca xente, cos teus clientes, o que queren, o que non queren. Clientes fieis que creen que cun pouco de axuda si hai futuro para estes negocios. Somos partidarios de la venta online porque nosotros que vivimos lejos sí que hacemos pedidos a Galicia. Para los productos nuestros de nuestra tierra, pues que salgamos adelante todos. Eu sei de xente que se botou para atrás polo tema da burocracia. Reducir a burocracia, formación, a baixada do IBE son algunhas das medidas do plan de choque que o Partido Popular levará ao Senado para aliviar a situación destes negocios. O comercio tradicional non podemos perder, é o que fixa a población, é o que fai que a xente tamén veña ao centro das ciudades. En Galicia funciona o bono peixe, co que se incentiva o consumo de peixe marisco e do que xa se beneficiaron 150.000 persoas. Fixe un testamento e estou moi tranquila. Ellos estábamos pensando estos días, hablando con mi marido. Algún día tendré que hacerlo. E que cada vez son máis os galegos que deciden ser previsores e deixar constancia das súas últimas vontades. Os testamentos baten marcas de feito. Nunca tanto se fixeran en Galicia como no que levamos de ano, Andrea. Si, efectivamente, aumentaron nun 21% dende o ano 2024 e segundo os notarios galegos notan sobre todo esta tendencia dende a pandemia. Creen que pode estar relacionada co carácter dos galegos e coa súa concepción sobre a vida e a morte. É un trámite sinxelo e económico que non nos vai custar máis de 40 ou 50 euros e que pode aforrarlles moitas dificultades aos herdeiros. Os galegos témolo claro. Testamento sí que hai que hacerlo porque te facilita muchos problemas posteriores. No que vai de anos, notarios de Galicia autorizaron case 28.000 testamentos, a cifra máis alta contabilizada nun primeiro trimestre do ano. Facer testamento non va asociado solamente á idea da morte, senón á idea de deixar ordenada a sucesión para de cara ao futuro. O trámite é sinxelo, só hai que ter máis de 14 anos para acudir co DNI ante un notario que se encargará de recoller as últimas vontades. Ya pagué incluso los impuestos, para que ellos no tengan que pagar nada. Cuando lo reciban, que lo reciban íntegro. O testamento teño feito, pero de poucas cousas que teño. Non son únicamente bens materiais o que legamos, tamén hai disposición sobre a custodia dos fillos menores e cada vez máis de mascotas. Tamén aumentan os testamentos digitais. Hasta onde queren que sigan as redes sociales, os perfiles, de que maneira esa persona pode xestionar ese patrimonio, hai incluso patrimonio digital, non? Unhas disposicións que poden actualizarse en calquera momento da vida. Tomar la decisión simplemente. Es que hay que hacerlo, porque luego después, aunque yo solo tengo una hija, pero
Nunca se sabe lo que pode pasar. E que poden evitar moitos problemas no futuro. A páxina de sucesos abrímola en Vigo. Ali apareceu morto un indixente só 4 días despois do crime da Estación Vella, no que unha muller matou presuntamente un home que vivía na rúa e co que tiña unha relación. Desta vez o falecido é un varón de 42 anos. Caeu dende unha altura. A policía mantén aberta a investigación, pero eles creen que foi un accidente. Os colectivos que apoian as persoas sen fogar urxen a construir un novo albergue en Vigo. Tamén nesta cidade, en Vigo, a situación das persoas sen recursos pode empeorar unha vez que queden na rúa os inquilinos dunha pensión de prezos baixos que anuncia o seu peche. Son máis de 20 homes que din que non teñen unha alternativa. Os alugueiros, xa o sabemos todos, están moi caros e ningunha administración lles facilita polo momento un aval para entrar nunha vivenda nova. Carlos. O edificio leva medio século aquí, antes foi un hospital, pero dende hai anos funciona como unha pensión, realmente como un aloxamento permanente, estable, sobre todo dirixido a persoas en situación económica difícil. Falamos de xente, agora son todos varóns, homes maiores, que cobran unha pensión ou reciben únicamente axudas públicas, pagan entre 220, 230, 250 euros por un cuarto. A familia propietaria da pensión comunicoulles hai unhas semanas que a final de ano vai pechar, eles han queren deixar o negocio, queren descansar e ademais teñen a oportunidade de vender o terreo, así que os residentes, unhas 21 persoas, necesitan buscar unha alternativa. Elas poden pagar un piso, están buscando outros aloxamentos, o problema é que lles exixen na maior parte das veces avais ou fianzas e por iso piden axuda pública para que lles dean esa primeira oportunidade. Eusebio, Manuel e Marcos teñen cada en súa historia, pero os tres comparten casa e preocupación. O seu fogar pecha e han de buscar alternativa. Manuel chega cunha listaxe de pisos en alugueiro. Ahora voy a llamar. El piso completo vale 750. Ahora, el problema es eso. O problema é que os alugueiros son altos e que os que poderían pagar tal vez un piso entre varios exixen aval ou fianza. Por iso piden que algunha administración lles facilite ese trámite. Ahí nos veríamos nosotros mucho más arropados y podríamos conseguir algo entre todos. Pero si no, yo creo que nos vemos en la calle. Somos personas ya un poco mayores y eso también influye, ¿no? Es decir, tenemos un sueldo fijo, por ejemplo, yo tengo una pensión, pero eso no es suficiente. Na pensión viven 21 homes, pechará a final de ano. No he faltado nunca al pago, siempre me adelanto un mes, porque puedo. Y eso que cobro 771 euros, o sea que no me niego a pagar. Para demostralo, Manuel ten outro papel na man, unha carta de boa conduta e pagamento puntual da pensión. Espera que lle abra unha nova porta. E do seguinte caso xa lles falábamos en titulares porque cando menos chama a nosa atención. Nos xulgados de Lugo quedou visto para sentenza o xuízo contra un home acusado de violar unha vaca. Os feitos tiveron lugar na madrugada do 29 de xuño nesta granxa da aldea de Triabá. Foi a nai do dono da explotación a que se percatou de que algo pasaba na corte polo ruido que facían as vacas. Cando se asomou, viu un home detrás dunha delas atada polo pescozo e o rabo e subido a un banco, como tamén confirmou o propio gandeiro. Ademais, dixo no xuízo que o acusado lle recoñecera que sometera o animal a unha práctica sexual. Que había 3 guardias civiles cando el dixo que sí, que fora verdad, porque eu xa sabía que cando mo dixo a min na casa que non valía para nada. Entonces, cando me animei a poñer a denuncia foi cando el reconoceu os feitos diante das autoridades, non? Porque sabía que esta persona iba a seguir andando polas festas e tratando con nenos pequenos. O acusado non se presentou ao xuízo e a súa letrada solicitou a súa libre absolución. La defensa, en primer lugar, mantiene que no quedan acreditados los hechos, o sea, que mi cliente no cometió esos hechos. Pro Ministerio Público os feitos están acreditados coas declaracións do denunciante e a testemuña e sostén que hai indicios suficientes para condenar o acusado por un delito leve de maltrato animal, pero que solicita unha multa de 360 euros ou traballos en beneficio da comunidade, así como o pago das costas. O denunciante non pediu indemnización. E en Oleiros un accidente obrigou a activar o protocolo antiexplosións. E é que un turismo esnafrouse contra a gaiola de bombonas de butano dunha gasolineira. Así que houbo que mobilizar os efectivos de emerxencias por se producía un escape de gas.
Si o condutor perdeu o control do vehículo á altura desta gasolineira de Perillo. Levou por diante dúas farolas para logo seguir a traxectoria e acabar espetándose contra a xaula das bombonas de butano. Foi un accidente moi aparatoso, pero finalmente houbo sorte, xa que non houbo feridos e tampouco houbo escape de gas nesas bombonas, un risco potencial que se encargaron de descartar os bombeiros de Oleiros. O aviso chegou pouco antes das 12 da mañá do domingo. Un coche acababa de impactar contra as bombonas de butano dunha gasolineira de Perillo. Tamén advertían de que podía haber persoas atrapadas no interior do vehículo, pero finalmente non as houbo. O condutor lograra sair ileso, pero o perigo non rematara. Foi, como comentábamos, nunha gasolineira con bombonas, eso sempre chama a atención, e si que hai un procedimento para estos casos, pero bueno, as bombonas tampouco é moi fácil que exploten así, porque sí, non? O perigoso sería que houvese unha acumulación de gases nun recinto pechado, pero neste caso pois non era así. O sinistro mobilizou un amplo dispositivo de emerxencias que se encargou de asegurar a zona para previr danos maiores. No caso de que houvese que se producise algún incendio, que neste caso non foi, pero faise un acortinamento da zona con auga e con extintores específicos para este tipo de elementos. No lugar dos feitos aínda está o coche sinistrado. O seu ocupante circulaba pola Nacional Sexta e perdeu o control do vehículo á altura da gasolineira. Saiu da vía levando por diante dous farois e un sinal de tráfico para logo acabar batendo coas bombonas. É un pouco inexplicable nesa zona porque non é un lugar de siniestrabilidade deste tipo. Parece ser que esta persoa iba con alcoholemia positiva, entonces, bueno. Por sorte, ninguén se cruzou na traxectoria do vehículo, que atravesou unha zona onde pasan peóns antes de quedar encaixado na gaiola do butano. A que non provocou un accidente grave de milagre, iso sí, foi a condutora bebeda que detiveron na AP9 preto de Santiago despois de percorrer dúcias de kilómetros en sentido contrario, Xoel. Sí, foi grazas precisamente aos avisos de outros condutores, Marta, que os axentes da Garda Civil conseguiron interceptar a esta condutora nesta peaxe da AP9, a altura do concello de Teo. Aconteceu pasadas as 2:30 desta pasada madrugada e logo de que esa muller circulase, como decías, durante varios kilómetros en sentido contrario e tamén baixo os efectos do alcohol. Os axentes da Garda Civil finalmente conseguiron inmobilizar o vehículo e deter a condutora que está sendo investigada por un presunto delito contra a seguridade viaria. Todo isto acontece poucas horas tamén doutros dous sucesos semellantes, un acontecido na A6, o seu paso por Guitiriz, e outro na AG55 á altura de Cabanas de Bergantiños. Eses dous sucesos si se saldaron con 2 feridos. Nesta peaxe da AP9 no concello de Teo, a Garda Civil detiña unha muller que percorrera decenas de kilómetros en sentido contrario pola autoestrada. Pasaba algo das 2:30 da mañá e varios condutores xa alertaran o teléfono de emerxencias da presenza dun coche que circulaba cara a Santiago polos carrís de dirección a Pontevedra. Segundo fontes da Garda Civil, a muller, que é veciña de Vilagarcía, deu positivo nunha proba de alcoholemia. Horas antes, outro coche que tamén ia en sentido contrario ocasionaba este choque frontal na AG55. Foi no concello de Cabana de Bergantiños, na parroquia de Nantón. Unha persoa quedou ferida. Precisamente, a persoa do guindastre que retirou os dous vehículos é un ointe habitual da Radio Galega e informaba do sucedido en directo. Señora Kamikaze, a ver, é unha señora de 78 anos. Eu creo que na salida da golada, ela, en vez de, bueno, efectivamente, coller as rotondas para coller tapos, coller a salida, entende? Pero foi un impacto impresionante. Cando chegaron ao lugar, os bombeiros de Bergantiños comprobaron que unha das persoas era incapaz de sair, polo que a retiraron por outra das portas do vehículo. Os coches mal para nada. Pero os coches estaban distanciados un do outro máis de 100 metros, máis de 100 metros. O impacto foi moi fuerte. Pero eu creo que non sabía nin... No, claro, tivo que ser eso, froito dun despiste de que a noite tampouco acompaña. En a autovía do noroeste, na A6, un condutor que circulaba en sentido contrario bateu contra outro vehículo en Guitiriz. O coche avanzaba en sentido Lugo e bateu cun microbús no que ía unha vintena de pasaxeiros. Por sorte, o chofer do bus puido esquivar parte do impacto.
E así acabou o vehículo que conducía o toureiro Cayetano Rivera en Sevilla. Cando chegou a unha rotonda, en vez de rodeala, pois seguiu de fronte. Por diante levou unha palmeira de gran tamaño. Malia o espectacular que foi o accidente, Cayetano Rivera saíu ileso. Investigan agora se ia bébedo porque se negou a facer a proba de alcolemia. Non é o primeiro incidente que protagoniza nos últimos meses. Detiveron este verán por supostamente agredir uns policías en Madrid. Uns sospeitosos de traficar con drogas liáronse a tiros ca policía en Toledo cando os axentes se presentaron na súa casa. E os tiros acabaron cun suposto narcomorto e outros 3 feridos. 2 deles están en coidados intensivos. O que acabara hai agora ano e medio un masacre foi o asalto a un chalé de Chiloeches, en Guadalaxara, matando un matrimonio e a súa filla. Son feitos polos que se xulga dende hoxe a 3 persoas. Un xurado popular determinará a condena ou non de prisión permanente revisable pro suposto autor da matanza dunha familia en Chiloeches. Hoxe comezou na Audiencia Provincial de Guadalaxara o xuizo pola morte dun matrimonio e a súa filla de 22 anos que foron asaltados na súa casa en abril do ano pasado. O exnoivo da rapaza, da que tiña unha orde de afastamento, supostamente informou uns amigos de que a familia tiña xoias e unha colección de reloxos e organizaron un roubo que rematou en traxedia. Tamén está sentado no banco en calidade de cooperador necesario. O principal acusado entrou pola noite no chalé armado cunha baioneta e un coitelo e ao seren descuberto polos propietarios matou o pai con 29 coiteladas e a nai con 14. A filla recibiu outras 7 cando tentaba fuxir e só se salvou o seu irmán xemelgo que se atrincherou no seu cuarto. Antes de marchar, os asaltantes prenderon lume na casa co rapaz dentro que puido saír e pedir auxilio. Para os outros 2 acusados, a Fiscalía pide tamén 5 anos por seren cooperadores necesarios nese roubo. Na Coruña condenaron un pai a máis de 3 anos de cárcere por maltratar de forma sistemática os seus 2 fillos de tan só 5 e 9 anos. Agredíaos física e psicolóxicamente cada fin de semana cando estaban con el. Tampouco se preocupaba o máis mínimo de asealos, nin de alimentalos. Unha vez chegou a obrigar un dos pequenos a tragar o seu propio vómito. Los clásicos que el vecino de arriba tira de la cadena. A mellor hai unha festa, un día ás 2 da mañá. Os máis ruidosos probablemente sexamos nós cos nenos. A todos estes galegos preguntámoslles por eses ruídos que son frecuentes no día a día, pero que nos trastornan cando sufrimos de noite. Hai ordenanzas municipais que regulan os ruídos nocturnos e ollo, porque se son habituais podemos denuncialos dende a comunidade de veciños. Falando de veciños molestos e ruidos nocturnos, en Santiago a fama levan aos estudiantes. Os jueves universitarios hai bastante ruido. Nosotros somos más de dar la lata, pero bueno, a ver, también tienen que entender que somos estudiantes y estamos en una época de hacer ruido. Comprender sí, pero padecelos tamén. A ver, a mellor tens que levantar para traballar, danches 3 da mañán e... Desde luego los ruidos de algunos pisos, bueno, es que retumba la casa. Retumba la casa. Eso era máis ben hai 30 anos ou así, eran un pouco demasiado ruidosos. Se juntaban en los pisos e tal, pero ahora ni eso tampouco. Así que levan a fama, pero pode haber outros cardando alá en canto aos ruidos nocturnos. Pois en xeral os do fútbol. Xente que toca o timbre e molesta por molestar. Los clásicos que el vecino de arriba tira de la cadena. A lo mejor en un momento determinado pues un taladro hizo un agujero, pero bueno. A normativa en Santiago proíbe os ruídos entre as 10 da noite e as 8 da mañá. Se son molestias frecuentes, a propia comunidade pode interpoñer denuncia. Esta lei de división horizontal que lle permite ás comunidades de propietarios actuar contra aqueles pisos ou locais de ocio nocturno ou pisos nos que se realice algunha actividade molesta, que ademais vai sin coste porque vai con cargo ao seguro de responsabilidade civil que todas as comunidades teñen contratadas, non? No que vai de ano, a Policía Local rexistrou 93 infraccións por ruídos en vivendas en Santiago. Os pacientes van estar representados no Comité Asesor de Cribados que se porá en marcha en Galicia. O conselleiro de Sanidade di que ese comité vai permitir compartir información e tomar decisións para mellorar os programas de detección precoz do cancro. Antonio Gómez Camaño facía este anuncio precisamente despois de reunirse coa Asociación Española contra o Cancro en Galicia. Queremos avanzar
con un consello asesor de cribados, ¿no? En el que, por supuesto, están representadas acciones de pacientes, aparte de clínicos y aparte de administraciones sanitarias, para seguir monitorizando esto con rigor y seriedad. Cargos municipais do BNG mantiñan hoxe unha reunión coa voceira nacionalista Ana Pontón para estudar as necesidades do servizo de axuda no fogar. Ese servizo está xestionado polos concellos, pero dende as filas nacionalistas din que lles falta financiamento. Así que piden máis recursos da Xunta e do Goberno Central. Estes días, coa convocatoria de algúns paros e folgas, volve ser noticia a chamada Caixa de Resistencia do sindicato da CIGA. Serve para pagarlles aos afiliados que deciden secundar as folgas e compensar así parte da perda do seu salario. Dende o Partido Popular acusan a CIGA de destinar cartos para crear conflictividade social. Dende o Partido Popular de Galicia pois temos uns orzamentos para destinar aos galegos e galegas, mentras que o BNG os orzamentos os destina, como sempre, a pancarta e a algarada. O BNG restou importancia á chamada Caixa de Resistencia do Sindicato Nacionalista. A pregunta sobre ese modelo para financiar as mobilizacións na rúa, Ana Pontón respondeu que prefire non facer comentarios. Négome a contestar os bulos do PP. Bulo tras bulo, semana tras semana. En fin, se solucionaran os problemas de atención primaria, sería moito mellor que seguir atacando con bulos, mentiras, cousas tan ridículas como estas, que, en fin, só retratan a un Partido Popular que está desesperado ante o avance do BNG. O alcalde de Agolada do Partido Anticorrupción e Justicia non vai ter que cumprir os 3 anos de cadea que lle impuxo a Audiencia de Pontevedra por paralizar as obras dunha depuradora de lácteos Farelo. O Superior de Xustiza de Galicia estimou parte do seu recurso, aínda que lle mantén os 9 anos de inhabilitación por prevaricar. Foi a Santander a mercar unha prancha industrial e regresou á Coruña cun camión cargado con máis de 400 vestidos de noivas sen estrear e de primeiras firmas. Agora, este emprendedor coruñés vende cada un deles a 399 euros. Máis detalles nun Sintres. E a Coruña volve destacar no mapa da moda, porque a prestixiosa revista Vogue escolleu a cidade galega para ilustrar as últimas tendencias desta temporada, publicadas no seu número de novembro. O Parrote, a Cidade Bella e a Fábrica de Tabaco son algúns dos escenarios deste editorial de moda. A Coruña e a moda forman un binomio e proba diso é o último número da revista Vogue. Entre as súas páxinas atopamos un editorial con tendencias de moda para esta temporada ilustrado con fotografías que todos os coruñeses son quen de identificar. A primera hora de la mañana ya me han preguntado saliste en la Vogue. Nas fotografías vemos a modela Georgina Grenville posando en lugares moi emblemáticos da cidade. Es un honor, la verdad que sí. Este é un dos lugares elixidos e a ninguén dos coruñeses lle sorprende porque están afeitos a que cada día centos de persoas se retraten aquí. La gente que viene a los cruceros aprovecha para buscar este sitio en la ciudad vieja y luego ya si vienen Instagramers o influencers o gente de ese estilo que está de moda en las redes, ya la primera foto que se sacan es aquí. Casi todas as fotos están ambientadas ao redor do Parrote e a Cidade Bella. Deste café dos anos 40 quedou prendado o equipo de Vogue que improvisou unha das instantáneas. Fue algo de sorpresa porque bueno, no me lo esperaba en ese momento. El chico se acercó, el fotógrafo, y me dijo si había algún problema en hacer unas fotos aquí y yo pues abiertamente no había ningún problema, vamos. Aínda que o número saiu neste mes de novembro, as fotografías foron realizadas en setembro e o equipo de Vogue pasou de todo menos desapercibido. Para hacer simplemente 1, 2, 3 fotos, pues son un montón de gente que necesitan de fotógrafos, maquillaje, vestuario, de todo, o sea, bueno, es bonito. Facemos unha breve parada no noso relato informativo porque nos queremos situar de novo en París, na capital francesa, nestes precisos momentos, neses vehículos que están vendo, está saindo o presidente Nicolás Sarkozy. Sarkozy estaba cumprindo prisión por financiar ilegalmente a súa campaña que o levou ao elixio no ano 2007 con cartos procedentes de Libia. A xustiza francesa concedíalle a liberdade condicional a Sarkozy tras 20 días
no cárcere. Nestes precisos momentos abandona esa prisión Nicolás Sarkozy, despois de ser condenado o pasado 25 de setembro, unha condena de 5 anos de cárcere por formar parte dunha asociación de malfeitores e deixar que os seus principais colaboradores negociaran con responsables do réxime de Muammar Gaddafi para obter cartos para esa campaña, como lles digo, financiar as presidenciais, as eleccións presidenciais do ano 2007, que, por certo, gañou. E unha simple xestión para mercar un ferro de pasar industrial acabou converténdose nunha aventura empresarial inesperada. Un emprendedor coruñés regresou da súa viaxe a Santander con esa máquina, pero tamén con máis de 400 vestidos de noiva sen estrear e de firmas recoñecidas. Agora véndeos. Reyes. Estes son algúns dos máis dos 400 vestidos de noiva e a única diferencia que atopamos cos que hai hoxe en día nas tendas é que non son da última colección, aínda así conservan a elegancia e a calidade. O prezo, un prezo simbólico, 399 euros, e iso que hai algúns que non chegan aos 2.000 euros, pero outros pasan dos 5.000 euros. E esta, sen dúbida, unha oportunidade irrepetible para as futuras noivas galegas que se queren casar cun vestido de alta costura sen ter que rascar demasiado o peto. Elixir o vestido de noiva é unha das decisións máis complicadas durante a preparación dunha boda, porén agora as futuras noivas van o ter máis doado grazas a Brais, que adquiriu máis de 400 vestidos sen estrear e de alta costura e que xa ten á venda. O que costaba 5.000, o que costaba 2.000, van a ser todos en 399 euros. Todas as tallas, todos os estilos, pero eu penso que poderán escoller o que las estén buscando. Son modelos de coleccións anteriores que conservan toda a calidade, deseño e elegancia de firmas recoñecidas que Brais atopou sen pretendelo nunha nave de Santander. Fun a Santander a comprar unha plancha industrial para outro negocio que teño, e cando cheguei ali ao local, pois viña dun embargo, se había mercado nunha subasta, e a persoa non sabía moi ben que facer cos traxes. Entón, lle fixei unha oferta así a bote pronto, e aceptou. Tivo que alugar un camión para poder trasladar todo o lote á Coruña, no que había máis que os vestidos de noiva. Cento e pico de noivo, camisas, zapatos, vestidos de madriña, temos de todo. Nos agora mesmo que temos unha conta de Instagram, que o nome é Las Novias de Palmero, poden buscalo por aí e máis contactarme por ese medio. Eu diría máis, estas noivas poden casarse con estes vestidos e despois vendelos ainda máis caros. Así que facer negocio estreando un vestido de noiva de alta costura sen gastar unha fortuna xa non é un soño imposible. Se o branco é a cor das noivas, o vermello é a do Nadal. Falta mes e medio, pero moitas casas e negocios xa adaptan a súa decoración. E a raíña é a flor de Pascua. Nuria. Sí, un toque vermello, Marta, que poñen estas flores de Pascua, estas ponsetias que aquí neste viveiro de Boqueixón se cultivan, como poden ver, por miles. Daqui sairán nada menos que 43.000 exemplares. A flor de Pascua é unha planta originaria de México que ten cada vez máis demanda, máis aceptación no noso país. Ademais, cada vez temos máis presa en poder desfrutala, de modo que a partir de defuntos comezan a sair daqui centos de plantas con destino aos fogares en negocios de Galicia. Unha vez que a teñen na casa, que teñen que facer, pois regala pouquiño, mantela lonxe das fontes de calor e iso sí, non teñan moita esperanza en que estas flores vermellas se manteñan despois do Nadal, porque é realmente complicado. As Filipinas sofren os efectos devastadores do segundo tifón en apenas unha semana que deixa imaxes impactantes. Xa se confirmaron 4 mortos e evacuaron máis dun millón de persoas. A chuvia caeu con tal forza que provocou inundacións extremas e corrementos de terra. Nas últimas horas, o tifón perdeu forza, pero o perigo aínda non pasou.